Pasando a 18 minutos das 11 da mañán, fíxense no dato, ao redor de 18 millóns de persoas xogan a cotío a videoxogos. E non habería ningún problema se non fose porque moitos deles rematan sendo adictos. E me este reflexionar sobre o tema, iso é o que pretende a curtometraxe da que lleimos falar. Alberto Outeiriño é o director, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Roberto Cid, actor e guionista, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, e hai que decir que o título da curta xa di moito do que sucede, non? Déixanos descansar, Alberto. Efectivamente, aínda que non queremos desvelar que vai pasar nesa trama, pero sí que pode pasar cando un rapaz pasa moitas horas, un rapaz ou un adulto. Está enfocado, neste caso, nun neno, ca súa nai, interaccionan eles, pero hai moita xente adulta que tamén se engancha os videoxogos. Foi precisamente esa a adición a que trouxo a idea desta curtometraxe, non? Sí, eso é. A idea foi intentar enseñar ou demostrar que non podemos pasar tantas horas diante dunha pantalla o que pode chegar nunha forma un pouco fantástica a pasar. Entonces, a nosa idea era xuntar un pouquiño a idea do fantástico e a realidade que estamos sufrindo día a día cos cativos, incluso ca xente maior, que pasamos moitísimas horas diante dunha pantalla. Si facer spoiler, como decía antes Alberto, si estamos vendo esas imaxes desa curtometraxe, é unha situación real que ti me relatabas sucede na túa propia casa, na casa de moitos que nos están vendo agora mesmo, non? Efectivamente, a veces lle dices aos fillos, venga, a cenar, a poñer a mesa, un minuto, e déxame rematar a partida. E ese minuto e ese remate de partida non chega, porque os xogos están moi guionizados, moi pensados, os que fabrican saben en que momento subirlle o líbido ao rapaz para que siga. Fai non perder, fai non gañar, e todo ese xogo é para que tú estés máis tempo aí enganchado. Entón, é difícil darlle o pause. Claro, é un momento tamén no que a rapazada, así se ve tamén na curta, termina confundindo a realidade coa vida real. Ajá. Sí, sí, porque realmente... Bueno, perdón, que dixen o mismo, a realidade co que non é a realidade, co xogo, vamos. Sí, sí, pero eso, cando te das de conta, parece que non, pero incluso en xogos de conducción tal e cual, dache a sensación de que non sales do videojuego e pasalo á realidade. Incluso co coche podes chegar a facer o mismo que faz no videoxogo e pasarte de velocidades, incluso ter os problemas que podes ter. Para seguir afondando nesta adición e na problemática que pode haber cos videoxogos, saudamos tamén a Juan Lamas, que é da Asociación Galega de Xogadores Anónimos. Que tal? Moi bons días, Juan. Hola, bo día. Bueno, temos que poñernos serios neste caso, porque mesmo a Organización Mundial da Saúde califica a adición aos videoxogos como unha enfermidade mental. E nestes momentos vais incluir no DSM-5 e no CIE 11 da Organización Mundial da Saúde como unha dependencia sin sustancia, exactamente igual que o xogo de azar. E o grave deste asunto, non teño que falar moito máis do que dixeron os convidados que tedes aí, pero sí que teño que remarcar o problema da mocedade, que é onde está dividido a poboación diana que teñen os operadores de videoxogo para fidelizar unha actitude que moitas veces chega a ser compulsiva e que teñen unhas repercusións tanto na estrutura familiar como no desenrolo formativo e educativo da rapazada. Claro, Juan, non pretendemos criminalizar os videoxogos, non? Pero sí pretendemos decir que hai un momento en que xa nos pasamos da raya. Cal é ese momento? Cando nos damos conta? É a perda de control por parte da persona que o sufre, quero decir, dende logo os videoxogos teñen un componente lúdico e incluso formativo en algúns aspectos. Hai que pensar que para moitas adiccións está se desenrolando un tratamento en base ás redes sociais, en base aos videoxogos, pero claramente en algunhas personas cando ante consecuencias negativas o único que se busca é a fortaleza e o desenrolo de máis práctica de videoxogo, estamos a falar dunha dependencia, dunha adicción que vai levar a unha situación clínica que necesita un tratamento. A comparativa que digo ás veces aos rapaces é que é como o sal, a comida necesita sal, pero cando nos pasamos de sal, pasámonos de voltas, a comida deixa xa de... Neste caso, non sabe mal seguir xogando, pero habería que planificalo por aí. O gallá, no futuro de xeracións, non haxa que poñer, como no tabaco e algunhas outras adicións, límites e facer campañas para frear adicións. Ou xa son necesarias, Juan?
o gallá poníamos os límites e a parte pedagóxica, a parte educativa, moito antes que desenrole unha situación clínica. Quero dicir, a solución sempre vai vir pola educación e primeiro pola información e despois pola formación de ocupación do tempo libre que sexa beneficioso para a rapazada e que non se focalice nunha actividade que o que está facendo é provocar un aillamento social destes rapaces e incluso tendo unha serie de conflitos familiares, como ben decía Alberto, con respecto aos pais. As consultas que temos son polas disfuncións que se están producindo no ambiente familiar con un alto cargo de ansiedade, de agresividade e de aillamento social que están producindo a demanda de moitos pais que non atopan solución a ese cambio de carácter, a ese cambio de actitude dos seus fillos. Roberto. Despois, a parte, tamén sumarlle a carga económica de todo isto, porque os videoxogos cada vez teñen máis pagos. É dicir, se queres acceder a isto, paga e paga e paga. E claro, cando eres un cativo e non tes os cuartos, veste como un pouco frustrado por non poder adquirir todo eso que tú queres. E os videojuegos o que teñen aparte, eso. Ahora levamos unha temporada moi grande que calquer cousa que vayas a facer nun videojuego, aparte de comprar o videojuego, tes que facer micropagos para todo. E claro, económicamente eso vai sumando, como comentas, contra a familia e todo, pois acabase notando moitísimo o tema. Non, incluso a nivel de situación clínica, pero estáse identificando os videoxogos unha actividade máis infantil, máis juvenil, co xogo de azar que teóricamente non teñen posibilidade, teóricamente digo, de posibilidade de realizalo ata os 18 anos. O tema dos micropagos, das blockbusters, das caixas botín, que precisamente estás estudiando unha regulación o que está levando os rapaces a posibilidade da sorte, da fantasía e, sobre todo, da conciencia de que con cartos poden mercar certas ventaxas e que a partir de aí van a ser millores dentro dese videoxogo. De feito, dende a Federación Española estamos elaborando protocolos de tratamento xa pos videoxogos porque estamos vendo que eses rapaces ao final convírtense en adictos ao xogo. Cales serían eses protocolos para que a xente que estea na casa tamén vaya tomando nota, Juan? Sí, primeiro, como decía antes, a formación e a pedagogía, unha boa didáctica sobre o que significa cada actitude que temos e cada consumo que temos. É dicir, non habería que cargar toda a responsabilidade nos rapaces, que ao fin e ao cabo son seres integrados nunha sociedade e tal. Sempre poño o mesmo exemplo, quero dicir, cando estamos nun restaurante e vemos que un cativo de 2 anos colle o móvil do pai ou da nai e é capaz de aparecer un videoxogo aséptico ou, en principio, sen ningún problema, mentras os pais están comendo ou están gravemente co móvil utilizando as redes sociais, o que estamos producindo é, o que falaba tamén Alberto, ante calqueira frustración por parte do rapaz, 2, 10, 15 anos, o que vai facer é meterse nestes videoxogos, que é unha vida irreal, fantasiosa, na cal non hai ningún conflito, ninguna problemática, entón o que non estamos educando para afrontar a vida real, que tamén falabas ti, e dotarlle de estrategias para o afrontamento desa situación que nun momento determinado pode ser disruptiva. Juan, pois moitísimas grazas pola túa aportación sobre este tema, no que, como decíamos, hai que poñerse serios dunha vez por todas. Graciñas. Graciñas a vos. Alberto e Roberto, moitísimas grazas tamén a vos e por darnos pé con esta curtometraxes de Déixanos xa descansar a falar deste tema tan importante. Graciñas aos dous, enhoraboa. Moitas gracias. Grazas. Bueno, pois ímonos a...